Un agasallo nestas datas pódese converter nun xesto solidario. O mercadillo de Nadal da Sociedade Protectora de Animais e Plantas de Lugo dache oportunidade. Tenemos cosas para vender que provienen de donaciones, básicamente también de los voluntarios que traemos cosas y demás. Y luego tenemos cosas que se han hecho es profesora para la protectora de animales, como calendarios, gorras, camisetas, mochilas. Co que recaden coas ventas tentarán cubrir necesidades que non é doado. Desde mejoras de las instalaciones, si pudiéramos aumentar personal, que hace falta muchísimo más personal trabajando allí. Pa pienso, pa medicinas que temos que pagar, lógicamente os casos ali ponlles enfermos, pa correas, pa mellorar as instalacións, pa facer camas, pa facer caniles, en fin, pa moitas cousas. No local, ademais, facilitan toda a información precisa para levar a casa un dos seus cans. A primeira condición é que toda a familia este ansiosa por ter un animal. Os perros, para ter un perro en casa non che teñen que gustar, teros que amar. A protectora ten acollidos preto de 500 cans, polo que apelan á responsabilidade cidadán. Non comprar nunca cas, ir ás protectoras, a adoptarlos, e outra posibilidade é acollelos na casa. Acollimento quere dicir que ti levas o can, todos os gastos faise cargo a protectora, ti só tes que cuidalo. Neste momento, teñen unha trintena en acollida, algúns mentre se tramita a súa adopción internacional. Para adoptar o can hai que velos pola página web. Temos unha página web, se busca ali a foto do can, en caso de querer. Temos moitos cachorriños agora para reyes en caso de que os papás acepten regalar un can. Nun canto, chama a atención a foto dunha cadela. É unha cadela moi miedosa. Entonces convén que naide a intente coller, senón que chama a lacería os teléfonos que poñemos aquí. Como referencia leva un collar verde. A tenda terá as súas portas abertas ata o día 5 de xaneiro en horario de mañá e tarde. É sinxelo atopala na Rúa San Pedro.